Aínda que si consideran vantaxosa a adhesión de Rianxo ao programa Doing Business, o goberno local entende que o principal peso das medidas para facilitar a implantación empresarial recaen sobre os concellos, posto que a maior parte das bonificacións aplícanse a impostos de carácter municipal. Consideran que tanto a Administración autonómica como a central deberían realizar un maior esforzo, referido principalmente á rebaixa no prezo do chan industrial. Nese convenio, pero xa digo, son fondamente crítico coa diferencia de peso que ten as medidas que impulsa a Xunta e as que poñen os concellos. Eu creo que está bastante desproporcionado. Os concellos renuncian a IBI, os concellos renuncian a IAE, os concellos renuncian a ICIOS. Estamos falando de impostos e tasas que teñen que ver, que son municipais, que prácticamente nalgúns casos levan hasta un 95% de bonificación ou exención, é dicir, renuncian a milleiros de euros aos concellos para favorecer o emprego, que está moi ben, pero vemos que non vai acompañado da outra medida que sería tamén, eu creo que definitiva, que é a da rebaixa dos prezos dos polígonos industriais a quedar nun 25% do que teñen agora. A incorporación a esta rede suporá tamén importantes beneficios para os concellos, posto que contarán con preferencia á hora de optar a liñas de subvencións, polo que se converte case nunha obriga á catalogación como Concello Doing Business. Aínda así, valorar positivamente a medida e intentar sumarnos a estes concellos. Pretendemos que sexa en febreiro para que xa inmediatamente entre en funcionamento. Hai tamén outra medida que neste caso tamén nos anima, que é pouco menos que obrigados, porque hai unha das cláusulas que di que os concellos que se adiran van ter preferencia a hora de optar a determinadas subvencións. Non nos queda outra, o sea, que irámolo ou non, o que está en xogo é acceder a determinadas liñas de subvención e que tamén nos fan. Entón,